Moitas grazas. Ben, vou ser absolutamente telegráfico, vou utilizar tamén, recoñezo, análises e dados procedentes da profesora María do Carmo García Negro, que era quen inicialmente estaba previsto participar neste seminario, ou acontece que lamentablemente non puido ser así. Quero comezar cunha constatación que é evidente que convén que teñamos sempre presente cando falamos da potencialidade pesqueira dunha nación como Galiza e dos problemas que lastran o seu desenvolvemento pleno. Creo que saibades que Galiza ten unhas condicións naturais únicas, excepcionais, extraordinarias, as mellores de todo o continente europeo para a produción pesqueira e marisqueira. Temos un litoral que é único, onde, por poñer un exemplo, pois o medre dos moluscos bivalvos de calquera deles até acadar unha talla comercial é nun tempo récord a respeito de calquera outro territorio da Unión Europea, ademais da súa naturalmente calidade. Posuímos tamén historicamente unha flota pesqueira de altura e grande altura que fora dos nosos mares é unha flota e foi unha flota tecnificada, punteira e que descubriu caladoiros internacionais en todos os océanos do mundo. Daquela, e até hai ben pouco, figuraba Galiza como primeira potencia pesqueira do punto de vista da produción e da súa comercialización de todo o continente europeu e un dos referentes mesmos a nivel mundial. Acontece que, para non ser o máis grave, tendo en conta toda esa potencialidade, dende o ingreso do Estado español na Unión Europea hai xa máis de 25 anos, non existe, fixadevos, en todo o territorio da Unión Europea un país que perdera máis flota, máis capacidade productiva e máis postos de traballo do mar que Galiza. Somos un caso único tamén da perda acelerada de caladoiros, de expulsión de caladoiros en todo o mundo e tamén de perda de postos de traballo no noso propio litoral, no marisqueo a pé, marisqueo a flote, baixura e todos os subsectores, tanto arrastre litoral como cerco e outro tipo de artes. Somos tamén o país de toda Europa máis dependente dunha forma máis evidente da actividade pesqueira. No caso galego, por exemplo, estes son dados, reitero, da profesora María do Carmo García Negro, entendido a pesca no seu amplo sentido, como chamado, denominado complexo marindustria, portanto, xa non só do punto de vista productivo extractivo, mas tamén de todo o efecto de dominó que provoca en todos os sectores e subsectores da economía galega, a actividade pesqueira en Galiza é a segunda actividade económica en canto achegas o Producto Interior Bruto após a automoción. Por tanto, para nós, a defensa da pesca, da actividade pesqueira, é algo que ten a ver con calquer proxecto de viabilidade de Galiza como nación de cara ao futuro. Razóns que provocaron toda esa merma, toda esta destrución da actividade productiva até unha situación de mínimos que non dá rematado até o día de hoxe. Bueno, hai unha, a parte da deixación dos sucesivos gobernos da Xunta de Galiza, etc., pero que ten a ver, naturalmente, coa carencia de poder político propio en Galiza para pormos en marcha unha política pesqueira merecente de tal nome e ao servizo do país, mas tamén directrices procedentes inicialmente da Unión Europea executadas de xeito sumiso e obediente polo Estado español e pola propia Xunta de Galiza e que teñen cercenado a nosa actividade productiva pesqueira. A política común de pesca que non nos vale e incompatible con Galiza e co seu sector pesqueiro ten a ver con 4 cuestións fundamentais. En primeiro lugar, acordos pesqueiros internacionais. Non hai un caso, só dixen antes, en toda Europa onde unha flota fora tan acosada, perseguida, apreixada, expulsada de caladoiros como a flota pesqueira galega. Aí está Xavier Aboi, por exemplo, compañeiro noso, en defensa, pois, do que viña sendo o acordo pesqueiro que até o momento era dos que nos quedaban o máis importante, o de Mauritania, onde a flota pesqueira galega ten neste momento, a diferenza de outras flotas comunitarias ou españolas, vetado o acceso ao caladoiro mauritano. Aí estamos casos tan brutais como o de Groenlandia, fixadevos. Groenlandia forma parte de Dinamarca. Groenlandia ten un estatus especial no
en canto a política común de pesca está excluída. Hai un acordo pesqueiro entre a Unión Europea e Groenlandia que exclúe a flota pesqueira galega que non a deixan pescar, logo din que todos somos europeus. É falso. A nosa nos tratan como se non o foramos. E onde só poden pescar franceses, alemáns, británicos e daneses. Os galegos non. Dentro da propia Unión Europea. Temos vetado o acceso a determinadas zonas do Gran Sol. Unha parte, pois, moi importante para nós, etc. Segunda cuestión, a parte dos acordos pesqueiros, a chamada política estrutural. Viñeron durante todos estes anos centos e centos de millóns de euros. Un orzamento da Consellería do Mar neste momento, en canto, transferencias de capital e investimentos reais, mayoritariamente os fondos proceden da Unión Europea, seguindo un proceso de cofinanzamento. Todos estes centos de millóns de euros en esencia, pro que valeron foi para destruir a nosa flota. Só dixo o noso compañero Xavier Vence. Hai cartos, millóns de euros, sin problema, para subsidiar o despece de embarcacións, o seu desmantelamento, a venda a terceiros estados, a constitución de sociedades mixtas fora, subsidios para a reconversión de mariñeiros. Para iso hai cartos. Agora ben, esa política estrutural da Unión Europea prohíbe expresamente que Galiza poida por en marcha planos de renovación da flota pesqueira con subsidio público. Iso está prohibido. Desmantelar, sin ningún problema. Construir, está prohibido. Terceira cuestión, política de recursos, as cotas. Quero que saibades que nesta ría de Pontevedra, na ría de Arousa, en calquera, no noso propio litoral, hai uns señores de Bruselas que deciden que o que se pode pescar, como, cando, de que maneira, que especies sí, que especies non, en función de intereses económicos e comerciais de outros lugares naturalmente de Europa e que provocan que no noso mar, que si hai peixe ou polo menos determinadas especies, hasa en algúns casos prohibición en función da cuota concedida, espectáculos tan lamentáveis como os que temos vivido de mariñeiros de aquí pescando especies prohibidas e tendo as que botar ao mar mortas porque senón están sancionados pola autoridade. Isto está pasando e é consecuencia desa política común de pesca. E finalmente, unhas condicións de mercado que priman a importación de produto foráneo non identificado no noso propio mercado e unha política arancelaria que tamén se manifestou antes, brutal. Nos, por exemplo, en canto arancéis, sabedes que a conserva galega, a producción conserveira en Galiza é o 85% de todo o Estado, perdón, de toda a Unión Europea, o 85% da conserva que se produce é galega, pero sometida a unhas reglas de mercado internacionais que ameazan a súa viabilidade. É brutal. Remato. O noso objetivo é algo tan básico como defendermos o dereito a poder vivir dignamente do noso traballo na nosa terra e no noso mar. Objetivos de cara á consecución deste asunto serían podermos decidir con independencia do Estado e da Unión Europea o que ten a ver coa nosa, primeiro, co noso mar e co noso litoral. Quero dicirvos que nun ámbito como do marisqueo a pé, o dominio público marítimo pertence a Madrid, a xestión. Dominio público marítimo terrestre, a Madrid. A determinación das biotoxinas de mexillón, Madrid. Portos de interese xeral do Estado, como este da Ría, Madrid. Potencia dos motores das embarcacións, Madrid. Seguridade das embarcacións e condicións nos que teñen que estar, Madrid, incluída a flota de baixura. E o resto, política de cuotas, Unión Europea, política estrutural e financiamento, Unión Europea, naturalmente condicións de mercado, importacións, etc. Precisamos soberanía, espazo de decisión en Galiza para evitar que uns señores de Bruselas nos veñan aquí a marcar e a prohibirnos vivir do noso traballo, que é do que estamos a falar. Defendemos, e eu creo que sería importante, se houver un goberno galego merecente de tal nome, negarse a aplicar as directrices comunitarias, polo menos no noso propio litoral, e unha política de insumisión activa a todas estas reglas de xogo, e finalmente un cambio de estatus de Galiza na Unión Europea que pasara pola súa exclusión da política común de pesca, con toda claridade. As Illas Feroe pertencen a Dinamarca, non están na política común de pesca. Groenlandia pertence á coroa danesa, non está na política común de pesca. Nos, inseridos tal e como estamos na Unión Europea, iso que nos conduce é a destrucción. Esa política común de pesca, reitero, é incompatible coas posibilidades enormes que ten Galiza de sair adiante no ámbito pesqueiro. Máis nada, obrigado.